Esta mañá presentábase nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín o Campeonato de España na clase ILCA na categoría Máster. A cita terá lugar a vindeira fin de semana, dende o 8 10 de maio. Trátase da segunda vez na súa historia que o club sonense acolle un campeonato destas características, unha das citas velísticas máis destacadas do panorama nacional. No campeonato agárdase unha participación de aproximadamente uns 100 regatistas, chegados dende diferentes clubs náuticos de toda España. Entre os participantes, referentes da vela a nivel mundial, algún deles campión olímpico, como é o caso de José Luis Doreste. Vamos a contar con tres oros olímpicos, vale? Va a estar José Luis Doreste, José María van der Ploeg y Miguel Noguer, que en su momento fueron oros olímpicos y siguen navegando increíblemente bien. De hecho, José el año pasado, si no recuerdo mal, ganó el mundial en categoría máster, Van der Ploeg creo que también, gente que navega de una manera brillante. Cada xornada no mar incluirá un total de tres probas. Viernes, sábado y domingo serán las pruebas de agua, todos los días a las 12 de la mañana será el top de salida y tenemos previsto un programa de tres pruebas por día. ¿Vale? Si algún día no se puede hacer alguna, pues se podrá hacer una cuarta y si no, pues la idea es irnos hasta tres por día, cerrar el domingo y un cierre de campeonato pues a cerca de las 7 de la tarde, donde nos volveremos a reunir todos y ya con los premiados y con los galardonados de esos 3 días de competición. Ademais dos representantes do club sonense, entre os que se atopaba tamén o seu presidente, José Codesido, na presentación tamén tomaron parte a directora territorial da Consellería da Presidencia, Xustiza e Deportes, María del Mar Ferreiro, e o concelleiro de Deportes, Carlos Lorenzo.